Bueno, boas tardes a todos e a todas. Comezamos este pleno extraordinario que é os dous puntos do orden do día, que é a aprobación do dictamen da Comisión Especial de Contas sobre a aprobación da Conta Xeral do Concello da Baña do exercicio económico 2021. Tuvo convocada en tempo e forma a Comisión Especial de Contas e hai aquí o dictamen que trasladamos, visto o régimen xurídico previsto, nos artículos 208 seguinte do Real Decreto Legislativo 2/2004, do 5 de marzo, diante que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales referente á Conta Xeral das entidades locais, visto que a documentación obrante no expediente administrativo se corresponde co requisito establecido no artículo 209 do referido Real Decreto 2/2004, visto que a Conta Xeral da entidade será formada pola intervención municipal e someterase á Comisión Especial de Contas constituída por membros das diferentes agrupacións políticas con representación plenaria. Tamén, visto que a dita Comisión Especial de Contas emitiu o informe referente á Conta Xeral do exercicio inmediatamente anterior, e dito informe foi exposto ao público por prazo de 15 días durante os cales os interesados poderon presentar reclamacións, reparos ou observacións, e visto que a Conta Xeral da entidade xunto co informe da Comisión Especial de Contas e se tiveron presentado as reclamacións ou reparos formulados tras o período de exposición pública serán sometidos ao pleno da corporación para que, no seu caso, poda ser aprobada e posteriormente sexan remitidas as contas ao Tribunal de Contas. Visto que non se teñen presentado reclamacións e reparos durante o período de exposición pública, primeiro, aprobar a Conta Xeral do municipio do Concello do exercicio 2021 que quedou cumpridamente justificada, e segundo, se deterrado o presente acordo aos servizos municipais responsables da súa tramitación, así como aqueles terceiros interesados que obran no expediente. Ben, algunha cuestión sobre a Conta Xeral 2021? Non temos nada que comentar, estamos posta, un trámite máis e por a nosa banda está ben. Eu quería comentar unha dúbida que teño, é dicir, evidentemente hai que aprobala, pero, bueno, nos documentos que se nos mandou aparece o Concello da Baña, na mancomunidade está na do Tambre, perfecto, estas hallas Tambre que é para a xestión do matadoiro, non? Que entendo que é todo ese tema que hai do aval e esa situación, como está, sabemos algo? A mancomunidade Sallas Tino Tambre ahora mesmo non ten efectos ningún, o que pasa é que hai unha situación aí heredada xa de cando ardeu o matadeiro, precisamente. Vamos ter unha reunión o próximo 17 cos da banca para falar do tema, porque estamos concellos que éramos avalistas, entonces, mentre non se despaga, non? Mentre non se liquide, pois temos que tela aí e ao mesmo tempo para ver se solventamos este problema, que é un problema que pode vir repercutir nos concellos. Entonces, a primeira reunión, ou a reunión que temos é o lunes que ven ás 9 da mañá co directivo da banca. E depois está, creo que posto aquí no juzgado de Neira, que teñen a vista, non sei se para o día 2 de novembro. Vale. Bueno, votos a favor entonces para a aprobación do dictamen da Comisión Especial de Contas sobre a aprobación da Conta Xeral do Concello da Baña do exercicio económico 2021. Votos a favor? Ben, e pasamos ao segundo punto, que é a aprobación do dictamen sobre o acordo de modificación do contrato da obra denominado Pavimentación Vía Pública Meñe de Arriba a Paradas, financiado a beira do POR 2021, Plan Único de Concellos. Bueno, hai o dictamen tamén. Ben, hai unha proposta, é dicir, hai unha solicitud en primeiro lugar cando os veciños, isto saben desde principios de ano, cando falaron da situación do que estaba o proxecto, pois moitos veciños puseronse en contacto co Concello para tramitar unha modificación, sobre todo tendo en conta que ao lado das viviendas que era necesario pois que a pavimentación fora en alguna quente. Fixemos as oportunas consultas e fixemos co equipo redactor para facer un modificado desta obra. Entón, visto que en data 6 do 10 ditouse a resolución da alcaldía mediante o que se acordou o inicio do expediente para a contratación da obra denominada Pavimentación Vía Pública de Meñe de Arriba a Paradas,
que en data 6 tamén ditouse a resolución da alcaldía mediante no que se acordou a aprobación do expediente de contratación mediante procedimento aberto e simplificado para esta obra, 6 de 2021, estamos falando. Visto que en data 18 de febreiro de 2022 ditouse a resolución da alcaldía con número de decreto 86-2022, polo que se acordou a adjudicación do contrato da obra denominada Pavimentación Vía Pública de Menge á empresa Mantido por un precio de adjudicación incluído IBE de 95.873,54, aquí está desglosado despois a adjudicación sin IVA tamén, que durante a execución do referido contrato detectouse a necesidade de proceder á modificación do mesmo en consonancia co disposto no artículo 205 da Lei de Contratos dos Servicios Públicos, visto que se emitiron os informes técnicos e xurídicos pertinentes a que consta no expediente toda a documentación relativa á tramitación do contrato da obra en virtude do disposto nos artículos 205 e seguintes, que dita modificación non implica ningún costo maior ao inicialmente orçamental e posteriormente adjudicado, en virtude do disposto no artículo 49 da lei, é o que se propón primeiro aprobar a expediente de modificación do contrato de obras denominado Pavimentación Vía Pública Meñe de Riba Paradas, consistente na realización das seguintes actuacións señaladas polo director de obra, na zona de acceso directo a vivendas no núcleo de Meñe en unha longitude de 845 metros e 4,75 de ancho, a mellor de capa de rodaxe con 5 cm de aglomerado en quente a toda a plataforma, previa reparación de baches e previo emprego de macadam e rega de penetración nas marxen e zonas necesarias. Mantense a mellora da capa de rodaxe con 2 regas asfálticas e recargos nos márgenes en zonas necesarias previstos no proxecto primitivo cunha longitude de 2.189 metros dividido en 3 treitos de 880 por 4,75, 1.000 por 4,75 e 309 por 4 metros. Segundo, notificar a empresa Mantido adjudicatario do contrato oportuno acordo plenario. Terceiro, certificar o presente acordo por parte do secretario interventor e remitir ao mesmo a Diputación Provincial da Coruña tratarse dunha obra financiada pola convocatoria do Plan de Obras e Servicios por 2021, Noria 2021. Cuarto, proceder ao cumprimento dos trámites oportunos en materia de transparencia e de conformidade co disposto na Lei 19/2013, de 9 de decembro, de transparencia, acceso á información pública e bo goberno. E quinto, dá aterrado do presente acordo aos servicios municipais responsables de súa tramitación con a notificación aos terceiros interesados no expediente. Ben, remitiuse vos, fui á comisión, remitiuse vos o proxecto de modificado. Non sei se hai alguna cuestión sobre o tema, se non, podedes intervenir. Sí, bueno, no momento de estudio e preparación deste proxecto, o Partido Socialista da Baña manifestou a vontade de facer esta mellora en aglomerado quente, o que ao final non conseguiu os apoios do resto dos grupos. O pasado mes de setembro presentamos un escrito onde solicitábamos que se realizara un modificado do proxecto Pavimentación Melle de Riba Paradas, cambiando o sistema de regos e grava por un asfaltado en quente co fin de mellorar o firme, prolongar no tempo a duración da capa de rodadura e mellorar a seguridade vial. A día de hoxe, a situación actual do Concello, tras deixar preto de medio millón de euros do POS para gasto corrente, fai posible que se destinen esos cartos para outros fins, como pode ser a mellora dos proxectos pendentes a través dun modificado e aportando a diferencia con fondos liberados do gasto corrente. A nosa proposta era clara, que se realizara un modificado do proxecto cambiando o sistema de rego se grava por un asfaltado en quente. A nosa sorpresa ven cando se nos convoca unha comisión informativa na que non se nos facilita copia do modificado e se nos informa verbalmente que o modificado só contempla unha parte en aglomerado e o resto sigue indo en riegos e gravilla. Como ben dixeron, o modificado é cero, iso quere decir que non ten custes adicionais. Preguntamos na comisión informativa cantos metros lle recortan o proxecto para que o aumento de precio do aglomerado non supoña unha suba e o señor alcalde coméntanos que non sabe, que non ten o dato. Convócanos a unha comisión informativa, sin información, sin darnos copia do proxecto e sin saber explicarnos en que consiste o modificado. Despois de solicitar copia do proxecto, vemos que o modificado consiste en quitar preto de 1,5 km o proxecto inicial e aínda así seguir deixando tramos con riegos e gravilla. Unha nova chapuza, promovido polo bipartito. Os veciños das parroquias de Lañas e Troitosende teñen o mesmo dereito cos da parroquia de Marcelle, por exemplo, onde a totalidade da obra se fixo en aglomerado, así como todo o resto dos aumentos. Teñen dereito a unha estrada en boas condicións, unha estrada segura, unha estrada en aglomerado en quente. O Concello ten posibles,
Como dicen, dispón de preto de medio millón de euros, dos cales só tería que aportar unha pequena cantidade para facer a totalidade do proxecto en aglomerado, sin recortar ese casi quilómetro e medio. Solicitámoslle que se fagan ben as cousas, que fagan caso da nosa petición respaldada polos veciños de Lañas e de Toitosende, que non lle quiten ese quilómetro e medio ao proxecto e que a obra se faga na súa totalidade en aglomerado en Quente. Non imos votar en contra, pero non podemos ocultar o noso descontento con esta modificación que volve a deixar un proxecto incompleto, inseguro e de escasa durabilidade. Bueno, eu respecto a esta obra estou de acordo con que sempre é mellor o aglomerado en Quente que o rego asfáltico, pero bueno, todo o que sea mellorar e o melloras unha parte, pois creo que é positivo. Simplemente eu quero comentar que, bueno, vista a obra in situ dentro do que eu podo coñecer, a mí sí que me preocupa o que é a baixada desde onde está a zona dos bisóns hacia abaixo, e despois hai ali unha parada escolar, se non me equivoco, nun cruce, que eu creo que eso vai en rego, e é verdad que esa zona neste momento está bastante mal, vina esta semana. Entonces, non sei aí hasta que punto o rego bueno, quedará ben ou se desfará con rapidez, porque é unha costa, home, non moi pronunciada, pero sí que é costa, circulan por ali máquinas pesadas porque hai ali un veciño arriba que ten máquinas pesadas, e, bueno, non sei ali como pode quedar. Entonces, creo que, bueno, que esa parte se debería de valorar, non? Porque creo que sí que pode dar ali problemas, e xa digo, está desfeito. E despois hai outra dúbida que teño, que me xurdiu, porque efectivamente, igual que o señor alcalde acaba de comentar datas, que a adxudicación se fixo o 18 de febreiro de 2022. O 21 de marzo detéctase, según aparece no proxecto, que é necesario reformar o proxecto anterior. É como é posible que teñamos desde marzo ata setembro que non se presenta o modificado, non? Como lle levou tanto tempo á empresa que leva estas cousas de urbanismo presentar este proxecto, porque isto implica que a obra cada vez vai se retrasar máis. Agora temos o inverno, temos bo tempo neste momento, pero claro, cando se vai executar a obra? A ver, vamos explicar un pouco a... Isto iniciouse en outubro do ano pasado, fai un ano, Sí. É dicir, en tempo do que falabades, que é curioso que agora critiquedes vos eso. Podes iniciar antes de iniciar isto, pero non. Se non iniciaches, deixaches seguir o trámite, pois, ben, acabou en febreiro a contratación. Unha vez que acabas a contratación, antes da data de replanteo, é onde se detecta esa necesidade, a obra. Esa problemática, para iso están as atas de replanteo antes de facer calquer tipo. Entonces, falado coa dirección de obra, mandámoslle que examine esa obra para facer un modificado. Hai que falar tamén depois co contratista, porque unha vez que xa ten adjudicado hai que falar a contratista, e hai que facela polo precio de adjudicación. Hai que facela polo precio de adjudicación. Por lo tanto, fixo o modificado, evaluouse todo ese traballo técnico. Unha vez que sale o modificado e presento aquí, hai que facer os informes, porque presentaches un escrito e contestouse tajantemente o día 19 de setembro, cando presentaches ao momento. Xa estaba presentado aquí o modificado. Este é un traballo que se ven facendo se non foi correr no mês de setembro, se ven de antes. É certo que o equipo técnico tuvo que medir, tuvo que facer todas as medicións pertinentes e presentou o modificado. Daí que no dictamen, oye, que pon 845 metros, non pon 800 metros, pon 309, pon 880, é dicir, que foi medido con exactitud. Que hai que darlle prioridade a quen? Aos veciños. Os veciños é o que piden, é dicir, onde están as casas, damos prioridade ao aglomerado en Quente. E hacia onde tiñamos que facer depois dos riegos, chegamos onde chegamos, e pois temos que completar ese trazado dándolle para lá. Se é moi fácil pedir aglomerado en Quente no monte, é moi fácil, pero creo que o primeiro é a xente, os intereses xeral dos veciños, porque vos tiñelo todo en riego asfáltico, e ahora non veña a decir porque aquí non tiñamos o apoio tendes que buscalo, porque aquí tamén desde este grupo de goberno que estamos aquí os dous, non sei o momento en Antón, solicitamos un modificado e realizouse. É que fixachedes, sacáchedes hormigón e botouse aglomerado. Ou que se fixo un 13, ou que se fixo un Emes, que onde deixaches a moita xente, algúns sí e outros non. A ver, cal é a vara de medir que tedes vos? Aquí faixe un modificado,
e levase para diante con este tratamento que se fai donde están as casas, que é todo eso, aglomerado quente, a plataforma. Por lo menos as vivendas que teñan a decencia de ter todo eso ben, para non dentro de 2 anos ou 3 anos ter que andar remexendo outra vez. E depois, no trayecto que vai hacia límite con Val de Dubra, que é o límite, e máis hacia Paradas, por donde cheguemos, ali depois temos que continuar. E damos a parada que vamos continuar. Ora é moi fácil pedir para o monte aglomerado quente, é moi fácil, é o que podemos pedir. En ese aspecto témolo claro, pero creo que aquí, creo que é xusto, podemos darlle moitas voltas. Pero claro, vennos dar as clases agora, despois de que se solicita aquí, e foi tamén, cando estábamos na oposición, cando solicitamos os modificados, e non o quería desfacer hasta que o solicitamos en pleno. E foi aprobado en pleno. Eu creo que podemos estar aquí falando deso. Eu creo que o importante é o interés xeral. O interés xeral aquí necesitan os veciños? Sí. Pediron os veciños? Sí. Así queremos contemplar. Eso e outras cousas. E aí teremos o modificado. Pero xa estaba adjudicada a obra, A obra xa estaba adjudicada, non é que tiñamos que empezar a cero. Estaba adjudicada. Eso é como se parece a cousa que ti desconoces porque pides que podemos votar a tal. Se estaba adjudicada. Se estando adjudicada xa ten a empresa xa ten un contrato. Por lo tanto, é o que solicitamos e nos posamos de acordo con a empresa e a dirección de obras. Alguma cousa? Votamos entonces. Votos a favor do modificado. Do acordo de modificación do contrato da obra denominada pavimentación vía pública en Mengue de Arriba a Paradas, financiado a Aveiro do pós-2021, Plan Único de Concellos. Votos a favor? Ben. Contra? Abstencións? Bueno, sin máis, levantamos a sesión.